Ola, que tal? Que? Como levamos? Estamos xa a xoves e seguimos. Hoxe tocanos naturais e vamos a ver as mesturas e a súa separación. Bueno, espero que estedes levando o mellor posible. Como xa vos comentaba outro día no vídeo, non conto mandarvos moitos deberes, hoxe sí que vos mandar algún exercicio, pero bueno, os exercicios que vos mandando facer na libreta xa vos os digo aquí no vídeo, vale? Digo porque así xa sabedes o traballo que tedes, podedes volver ver os vídeos van a estar aí colgados todo este tempo, así que non vos preocupedes. Ideos facendo con calma, con tempo, e eso, como si que tedes exercicios de máis materias, pois ide repartindo tempo vos como vexades. Tampouco quero agobiarvos, porque entendo que xa bastante temos todos con esta situación como para ainda por riba estar agobiados por cousas das clases. Bueno, como sabedes, temos que ir avanzando en materia en canto ao tema dos exámenes e a avaliación. Iremos mirando posibilidades segundo, bueno, canto vaya durando isto. Ahora pensade que a semana que ven estamos de Semana Santa, co cual non vades ter non vos vou subir vídeos dando clases, pero sí que, bueno, mandareivos algunha actividade ou igual algún día vos subo algún vídeo, pero bueno, que non ten nada que ver cas clases, simplemente, pois eso, vos recomendo algunha peli, algunha serie ou algo así que ver que vos poida valer para algunhas asignaturas. Eso, bueno, empezamos, se vos parece. Non sei como estades de cansos de min. Sigo dicindo que me escribades o correo ou que lle digades a papá e a mamá que me escriban un correo o arcogandar@gmail.com e comentedes que tal, que vos parece isto, porque, bueno, por ahora sí que é certo que teño pouco feedback, pouco retorno destas actividades e, gustaríame saber tamén a vosa opinión. Bueno, empezamos. O que vamos ver hoxe son as mesturas e a súa separación. Para primeiro falar de que son as mesturas, temos que saber cales son as sustancias puras ou que son as sustancias puras e cales son as mesturas. A materia preséntase de diferentes formas, que chamamos sustancias. A madeira, o plástico, o aire, o carbón, a auga e o diamante son exemplos de sustancias. Todo o que se vos ocurre, ou todo o que teñas alrededor é unha sustancia. Distinguimos dúas clases, as puras e as mesturas. As puras están solo formadas por un tipo de materia, por exemplo, o oxíxeno, o ouro, a sal e o azucre son sustancias puras, igual que todos os minerais. Estas sustancias non se poden separar noutras diferentes, por exemplo, un lingote de ouro, aínda que o fundamos, sempre vamos ter un lingote de ouro, sempre vamos ter ouro, ou un estado líquido ou un estado sólido, pero non se vai transformar de repente o ouro na plata, nin o sal lo vamos transformar en azúcar. Eso é porque son sustancias puras. Cando falamos de mesturas, son sustancias que están formadas por varias sustancias puras diferentes. Por exemplo, eso, pois mira, o exemplo máis fácil témolo aquí nas imaxes. O leite con colacao. O leite é unha sustancia, o colacao é outra sustancia, la xuntamos e danos unha sustancia diferente. A auga do mar é auga e sal. As rochas, dependendo de que tipo de rocha, pode ser de diversos minerais. Bueno, eso, son agrupacións de sustancias puras que forman unha sustancia mesturada. Isto creo que, bueno, que é bastante fácil de entender. Simplemente sírvenos para eso, saber distinguir sustancias puras de sustancias mesturadas e pouco máis. Tampouco lle dedes moitas voltas, con que entendades isto é suficiente. A maioría das sustancias que nos rodean son mesturas. De feito, na natureza é difícil encontrar sustancias puras, porque, por exemplo, a auga que bebemos, pois eso, ten pequenos sales, ten gases, pónselle cloro para eliminar bacterias e que sea potable. Bueno, hai diferentes sustancias e diferentes mezclas. Pouco máis temos que ver neste primeiro apartado. Sí que, bueno, fixadevos nas imaxes, tedes algúns exemplos de sustancias puras, de sustancias de mesturas heteroxéneas e pouco máis. Cando falamos dos tipos de mesturas, falamos de heteroxéneas e homoxéneas ou disolucións. Isto ven marcado
segundo se poidan distinguir ou non os seus componentes. Por exemplo, aquí ponos o exemplo dunha sopa de fideos ou unha sopa de letras ou a sopa que máis vos guste. Podemos distinguir a parte líquida da parte sólida, pois o que é a auga, o caldo ou o líquido co que fagamos a sopa, e por outro lado o que son os fideos ou o que lle botemos, vale? Unha rocha de granito que temos aquí unha, se vos fixades, todas estes diferentes cores que ten é porque son minerais diferentes. Cando falamos de homoxéneas ou disolucións son as que a simple vista non se pode distinguir os seus componentes, como a auga do mar. Nos vemos a auga do mar, eu poño vos 2 vasos de auga e non sabedes distinguir sin probalo cal é doce e cal é salada. Entonces, bueno, sirvevos un pouco eso, de facervos un exemplo de algo que non se pode distinguir a simple vista. E as disolucións, bueno, obviamente, por exemplo, a auga con sal é unha disolución e hai outros que tamén se dan como aire, que é un composto de varios gases. Cando falamos do aire, non só é oxígeno, inclúense moitísimos máis gases, aínda que a maior parte sexa oxígeno. Un tipo de mestura son as aliaxes, que son mesturas homoxéneas dunhas varias sustancias que son metais. Pois, por exemplo, o aceiro é unha aliaxe de ferro-carbono. Estos aliaxes utilízase moito para a construción de determinadas ferramentas ou de determinados obxectos que utilizamos no noso día, que, pois, por exemplo, para facer unha culler ten unha parte que de aceiro, pero xúntanselle outros metais para que non sexan tan caras. Entonces o aceiro aporta dureza, pero hai outros metais que aportan estabilidade, pero ao mesmo tempo son máis baratos. Utilizamos as aliaxes para moitísimas cousas. O estaño, unha aliaxe tamén de cobre e plata. Bueno, sobre todo os cables, pensade que nos cables ou todos estos fiños que vemos así de cor cobrizo e tal, tamén son aliaxes, porque hai metais que son máis conductores que outros. Bueno, isto máis ou menos serían o que son as mesturas homoxéneas, que a simple vista non os distinguimos, pero sí que están formadas por diferentes sustancias. O revés que nas heteroxéneas, que non podemos distinguir a simple vista. Eso, bueno, os aliaxes teñen diferentes propiedades que os seus componentes puros e mesturar. Por exemplo, o aceiro é moito máis resistente que o ferro puro, pero ao mesmo tempo pesa menos. Vanse adaptando ás propiedades de cada elemento. Pensade eso, pois elementos que se poidan xuntar nun solo como tipos de mesturas. É un poquinho enrevesado de explicar así a distancia isto, pero bueno, eu creo que o entendedes, e se non o entendedes, pois xa sabes, correo ou WhatsApp, e volvo a explicalo e busco outras formas de explicalo. Si que na seguinte páxina, na 97, vamos a ver o que son as separacións de mesturas. Existen distintos métodos que se poden empregar para separar mesturas, dependendo daquilo que queiramos separar. Por exemplo, a filtración é para separar mesturas heteroxéneas formadas por un sólido e un líquido ou dos sólidos con distinto tamaño. Faise utilizando filtros ou cribos. Un exemplo moi claro que temos no noso día a día é o colador. Un colador na cociña que sirve para que o líquido pase e a parte máis sólida ou aquelo que botemos. Por exemplo, se botamos a cocer pasta, cando quitamos a pasta de cocer, pasámola por un colador e a auga vaise e quedásenos a pasta. Pois é un exemplo de filtración. Logo hai outras, cando falamos de dous tipos de sólidos, bueno, non sei se algunha vez vistes como se fai o cemento, cunha mezcla dunha masa con area. Moitas veces utilízase como unha especie de criba para que a area máis fina quede na base e as pedriñas ou un pouco que a area máis gorda non traspase. Pois é un exemplo de filtración de dous sólidos, vale? Cando falamos da evaporación, úsase tamén para separar sólidos de líquidos, porque normalmente o compoñente líquido a chegar a unha temperatura evapórase e queda o sólido. Isto emprégase, por exemplo, nas salinas. Pois eso, nesas fábricas de sal nas que falábamos na primeira lectura do tema, o método que se utiliza é a evaporación. Sepárase normalmente a auga salgada, por un lado a auga convertese en vapor de auga e o sal que queda en forma de sal, que é o que nos utilizamos. Outra que é un poquinho máis complicada é a destilación, que porque é un tipo de evaporación que o vapor se recolle noutro recipiente, condénsase e volve a líquido. Serve para separar disolucións de sólidos
en líquidos e de líquidos con distintas temperaturas. Por exemplo, dous líquidos que se convirtan en gas a diferentes temperaturas e están xuntos, pois o primeiro, o que teña unha temperatura de ebullición máis baixa, pois separarase ou formarase vapor primeiro e pódese separar. Por exemplo, se o facemos con auga do grifo, consíguese auga destilada, xa que os sales quedarán neste matraz que está aquí, no que estou sinalando co rato, e a auga totalmente destilada irá para este despois da condensación. Isto podémolo ver na preparación de algunhas bebidas alcohólicas, tipo que se fai na casa, pois como pode ser o licor café, isto falo como ourensano, pois é unha especie de destilación deste tipo. Pódese facer este tipo de destilación. E por último, o que vamos ver nestas dúas páxinas é a decantación, que é para separar mesturas heteroxéneas de sustancias con distintas densidades. O exemplo máis fácil sempre é a auga e o aceite. Se vos botades nun vaso, podes probar en casa auga e unhas gotas de aceite, veredes que o aceite flota. É porque a súa densidade menor cada auga, entonces sempre se vai colocar por riba da auga. Pois isto é meter nunha especie de embudo os líquidos que ten unha billa para abrir e pechar como se fora un grifo e claro, vas facendo que a parte que te interesa separar o abrir a billa caia hacia baixo e quede a que ten menor densidade en riba. Bueno, pois eso, isto era só o que íbamos ver por hoxe. É máis lioso do que parece explicado así en 10 minutos que levaremos, pero bueno, dadelle un par de lecturas e facedes as na libreta así que as dúas actividades. Porque, bueno, casi o máis importante que tedes que saber é saber definir que é unha sustancia pura, unha mestura heteroxénea, unha mestura homoxénea e unha liase. Na segunda pregunta o que tedes que facer é pensar un pouquiño, aínda que, bueno, xa o comentei máis ou menos eu, como separaríamos estes dous exemplos, pois unha sopa cos fideos e unha mestura de area e pedguiñas. Dadelle aí unha voltiña, facedesmos nas libretas e á volta correxímolos, vale? Se isto se alongara máis do que bueno, moito máis despois de Semana Santa, si que todos eses exercicios que estades facendo na libreta, pois buscaría a fórmula de correxilos, pois xa sexa que mos enviarades algunha foto ao correo electrónico ou non sei, bueno, xa pensaremos. Isto hai que ir botándolle imaginación a cada día. E nada, eso, moito ánimo, bueno, vamos falando, eso, mandademe correos para contar calquera cousa, porque non sei nada de vos casi, e nada, un pouco máis que contar. Moito ánimo e falamos. Non sei que na seguinte creo que nos tocan os efectos, sí, os efectos do calor sobre a materia. É bastante tamén lioso, isto sí que vos darei unha páxina cada día para non agobialos moito, porque, como quen di, xa quedannos 3-4 vídeos e acabaremos o tema. Si que é un tema que é un poquinho máis complicado, pero bueno, creo que sodes capaces de sacalo. Seguimos mañá con sociais, si que xa subireivos nun vídeo aparte, pois eso, algunha actividade que vos vou pedir para a Semana Santa, pero bueno, será máis unha especie de traballo que poida xuntar así un poquinho todo o que estamos vendo, pero que non tampouco vai ser moito tempo, vale? Eso, moitísimo ánimo e falamos. Un saúdo, chao, chao.